Peregrina, Gina, para nós, para vos, para os amigos, quedamos en Combarro. Buscamos un sitio que lle lembrara a cando era cativa, pequena. Por aquí estamos moi preto de onde naciches, non? Sí, hai atrás destas dúas casas, que chamámoslle a rúa. Por aquí se chama o muelle, pero nos arriba chamámoslle a rúa. Baixamos a iglesia bella e xa estamos ali na miña casa. O meu home me dixo no outro día: mira, Gina, os anos mellores que pasamos foi na casa da rúa. Depois pasamos por ali, se queres. Pasamos, non enredarnos, pasar de paso. Home, pois se queres, para que imos esperar? Se imos lembrar tempos bonitos, vai, lévanos. Mira, esta era unha casetiña que tiñamos aparte. Aquí guardábamos a vaca. En riba guardábamos os barriles de viño. E eu facía o viño aquí con meu pai. E vinte que che vou señalar a portiña por donde guardábamos o viño e subíamos. Mira. Cantos anos tiñas ti aquí? Diría, que che vou dicir, 10 anos, ainda non. Mira, esta é a porta onde entrábamos coas uvas para fazer aquí o viño. Sabes? Eu por meu pai non quería a miña nai, queríame a mí. Porque sabía facer mellor o viño e andaba máis espabilada. Aprendi a facer o viño seguida. Con 10 anos xa fomos máis á tomada que te nos a vestir. Mi madriña querida. Vou te enseñar a casa ahora. Onde vivín eu, onde me criei. Vela, esta casiña era a nosa. De esta coluna a esta. Ves? Vivín 8 de anos, por menos. Cando foi o meu fillo para lá xa tiña 14 anos, o máis vello. Pero por que se vivía mellor na rúa que ali? Porque antes non había aquilo feito todo, aquí era onde era todo o ambiente. Ainda non había aquí moitos turistas, non? No, daquela nos acordábamos as da turistas. Xa estamos situados, non? Gina, de nena... Como era un día daquela? Pois un día seu era ir á escuela, depois vir e lavar a lousa, que miña nai era atadora e vai atar a meu pai, e depois tiña que ir coas ovellas a tomar, ao monte. E ia lavar a lousa naquela esquiniña dali. Era máis, e depois viña a noite, non había televisión, non había nada, A meu miña nai deitábase cedo porque estaba cansada, tiñamos unha vaca, tiñamos ovellas, e tiñamos veigas, collíamos de todo, e depois tamén nos íamos deitar ás 8 da noite ou así. Onde querías que foramos? A ver. E cando descansaba? O domingo, por aí. O domingo non, porque o día de dunha festa, dixen eu, mamá, hoxe non vamos a quitar as ovellas. Dixo ela, as ovellas non poden quedar sen comer. Tens que ir a mañán con elas e á tarde, se o persi non vou a misa ni a procesión, non importa, pero tens que ir a manter os animais. Para un segundiño, Gina, porque os animais comían todos os días, non? Logo, o día da boda da miña irmá estaba lá na seca onde está o Rosil, coas ovellas ali naquele campo, que tiñamos ali un campo. E díxome ela, vaite coas ovellas que tu irmá vais a casar e as ovellas non poden estar sen comer. Pero eu non fui ao casamento. E a escola foi? A escola sí, non perdía un, ali está. Non me era malo, pero a mestra era un pouco exigente. Dábanos coa vara moitas veces, porque falábamos, éramos rapazas, home. Que antes ibas á escola de 6 anos ou 5, pero agora xa van de pequeniños acostumbrados, pero non. Témola xa case feita unha muller, Gina. Estamos desexando que nos fales de amor, de José. Cando conocí a ele? Conocino aquí, na festa, aquí facían as festas. San Roque, unha festaza, viñan dúas orquestas que se puñían ali, a Florida, daquela, unha che, e conocino aquí. Eu xa tiña outro mozo, sabes, que andaba atrás miña, pero non era mozo ainda mozo. Andábame os tejes, pero meu pai tiña un costumbre de vir a vixiar con quen bailaba eu, ou miña irmán, ou meu irmán, quen for. E andaba por aquí co pitilliño. Eu xa o vía desde lá. Eu bailaba sempre sentada aquela palleira para que non me mirar. E ele sempre a dar unha volta, para non marchar sin ele para a casa. Mirábanos que con quen andábamos. E pois collín a José. Era guapo tamén, guapo, mas foi moi bo toda a vida. Nunca me dixo canto gastache ni o valor dunha peseta. Canto vale unha peseta? Canto custaba gañala? Canto traballaches, Gina? Canto traballín?
toda a vida. A criar os fillos, depois iba con miña nai a Veiga, que tiñamos Veiga, de pequeniña ben pequena xa iba coas ovellas, iba coas ovellas, que tiña 6, un carneiro e 5 ovellas, e depois traía unha cesta de leña na cabeza, Por iso que ten así pequeniña, non ves? Porque a poñer o carga na cabeza, e depois tiñamos que levar o abono dinde aquí, alá arriba a Cabasás. Sabes o que miña nai quería me levar? Miña nai era atadora, redera, como che vou dicir, e quería que eu aprendera a reder. Pero a mí gustábame máis ir como as miñas amigas e cos chavales á tomada e cos ovellas que estar ali a aprender. Pois non aprendí porque non quixo. Que te parece? E a coser tampouco. Porque miña irmá era modista. Despois se dixía a miña nai, queres ir ti a aprender a coser? E eu, non, eu non quero estar toda a tarde ali sentado. Eu quería unha cousa que fora movida. Comprendes? E bueno, as festas xa non te digo nada. Así que por aí nunca quixen un traballo de estar así parado. Ai, tamén fui unha che de vez a mariscar, Elo, perverechos e ameixas, pero depois veo xunta e sin carné, non deixaba ir a nada. Cuidou moito a moita xente. A moitos, a 5 ou 6 vellos. Meu sogro. Miña sogra doulle dun día para outro. Miña cuñada esa comigo. E depois meu pai tuvo cáncer, pero tamén seguida morreu. E agora, teño o meu home cego, xa hai 5 anos. Teño amor a aquelas personas. Comprendes? E ao final, esta muller cambiounos o canto polo como. Non había pesetas, pero si había amor. Era rica en amor. Bueno, en obriga tamén. E logo, nós antes éramos moi traballadoras, esclavas. Entendeche? A Veiga, porque tiñamos que ir á Veiga, ao río. A Balalousa, que non había agua na casa. Íamos ao río, e tamén un pequeniño que había ali. A erva pa vaca. As ovellas comigo hasta lá, 5 ovellas ou 6. Elo. Los amigos así como tú, como yo, de toda la vida. Pocas veces se ven como tú, como yo, pero no se olvidan. Hoy regreso hasta aquí y sin querer me cruzo contigo. Me da gusto decirlo, en esta tierra vive un amigo. Tú ya sabes que sí, que en ti y en mí hay un parecido. Eu sou Mari Carmen, teño 70 anos, estou casada, o meu marido chamas Antonio, teño 3 fillos, que é Javier, que é o que teño enfermo, Bea e Antía. Teño 2 netos, que un chamas Alejandro e outro chamas Hugo. E son a miña vida. A miña familia é a miña vida. Con Mari Carmen, non lles vou mentir, estábamos un pouco preocupados, porque tiña bastante presa. Pois bastante, teño que facer a comida para os meus comensales, o sea que me chegan ás 2 da tarde, están aí como relós. Pero cantos anos levas facendo a comida? Toda a miña vida. Empecé desde os 11 anos a facer comida. Imagínate. Facía comida para meus hermanos, para poder levar ya aí a barca, onde está hoxe o Banco de Bilbao. Ali era onde a maioría das persoas daqui da arredore, pois levábamos ya comida aos traballadores, eu en este caso a meus hermanos. Pois porque miña nai tiña que traballar. Entonces, pois non me quedaba outra. Había que axudar e era unha forma de, pois eso, de traballar e axudar. Eso digo eu a un neto meu e queda así daquela maneira, porque, bueno, non o creen, para nada. E, que vas a hacer tú? Xa sabemos o que hai, non? E días de que non che encendía o lume porque daquela había cociña de ferro, que non había butano, nin había nada de nada, pois aí enfrente había uns eucaliptos enormes e eu iba a buscar pois as cáscaras dos eucaliptos e todo eso para encender o lume, porque me era máis fácil. E cando chegaba coa comida xunto aos meus hermanos, pois o primeiro que me decía, sobre todo, o do medio. Decíame, madre mía, como esta comida sabe a fume. E eu dicía, amigo, eu que hai, non hai outra.
Non había rabia, non existía rabia porque era unha cousa normal. Aquilo víalo como unha cousa moi normal. Porque, bueno, había outras rapazas da miña edad que non tiñan ese problema, non? Porque ao mellor os seus pais tiñan outros medios de vida diferentes. Pero o meu foi ese. Tocoume ese, vivir ese. E non me traumatizou para nada. Ao contrario, veume moi ben. Paro un segundiño, nada máis. É importante o que acaba de dicir. Veulle moi ben. Axiña entenderán por que lle sentou ben endurecerse. Pero antes falemos de soños cumpridos. Da rapaza que soñaba con xogar cos cabelos. Quería ser peluquera. E miña nai tiña que ser modista. E eu dicíalle que non me gustaba. Entonces, nada, meteume modista, comproume unha máquina de coser, e bueno, todo. Pero cando iba a falar coa modista, dicíalle, mira, a súa filla non lle gusta coser. A súa filla gustalle isto. No, pero ela quería que fora modista. E xusto nese día chegou o meu pai do mar, porque o meu pai non estaba na casa, claro, quen estaba era ela. E entonces dixenlle, papá, mira, que apareceu isto un anuncio no periódico que vai unha plaza para ser peluquera. E meu pai contestoume, iso gustache? Dixenlle, a mí sí. Pois adelante. E adiante que foi. A proba na peluquería Manolo. Que pasaría? Ai, o de a proba estupendo. Pois eu me alía a facer a proba, bueno, non vexas ti. Eu empecé a cardar pelos, cardar, o que eu sabía facer, claro. Rulos pa diante e pa atrás como o que eu pensaba que sabía facer. Pero bueno, ben, díxome, bueno, pois mira, solo pola a forza de voluntad que tes ti que lle pos ao traballo, estás aceptada. Volvo a parar. Segunda cousa importante para coñecer a Mari Carmen. A forza de vontade. Malia que moitas veces tivese que calar e tragar saliva porque... por isto. Os homes eran os que mandaban todo. Eu, de feito, cando conocín o meu marido, que levábamos moi pouco tempo, fomos a San Cibrán. Mira, San Cibrán o que? Eu ia con un grupo de amigas, un grupo de amigas. E o meu mozo, pois, apareceu por ali. Pero apareceu o meu irmán, o maior. E así que me veu, madre mía. E ti que fas aquí, señorita? Porque a máis chamábame señorita. Señorita, ti que fas aquí? E digo, yo nada, vin coas miñas amigas. Coas túas amigas, larga pa casa ahora mismo. E digo, como vou largar pa casa? Vim pa casa con todas, pero cando cheguei a casa, el tiña unha bicicleta, este chegou antes que a min, e ao chegar antes que a min, amigo, a tela era tela dura. Bueno, os homes mandaban, pero non sempre. Hai un día na vida no que manda o corazón dela. Non foi nin un baile, nin en ningún sitio, foi paseando. Íbamos un grupo de amigas, ao final non sei nin como foi, non che podo explicar nin como foi. Sei que ela apareceu ao meu lado, empezou a charlar comigo e tal, o día seguinte me estaba esperando, e dai, pois seguimos así, 3 anos de relación, e dai nos casamos. E depois chegou Javi, e depois chegou Bea, e depois chegou Antía. Javi era un rapaz, meu fillo maior, un rapaz buenísimo, sigue sendo buenísimo, eso, por descartado, buenísimo. E na Mili xa non se puxo ben, xa estaba mal, xa sabían, xa non era o Javi que nos estaba, non quería ir ali, non lle gustaba, pero bueno, ainda non tal. Eu vía a Javi raro, pero non sabía o que lle pasaba, porque non entendía, porque isto fai 30 anos, non había conocimiento como hai hoxe, gracias a Dios. Pero dixen, se o meu fillo está enfermo, claro que vou a donde sea. Isto falo de fai 30 anos. O desconocimiento que había desto era tremendo. Pero a mí me dixeron, eu sempre dixen, se a mí me dicen que o meu fillo está enfermo, eu vou a luchar polo meu fillo. O que faga falta, ir a donde faga falta. E así empecé. Foi un continuo buscar solución ao problema. E non había solución. Pero un bo día, estando eu nun ingreso, desgraciadamente, do meu fillo en Pontevedra, no Hospital Provincial, que estaba nun sótano, pasa o doutor Pedreira e chámame. ¿Es usted la madre de Javier? Digo yo, sí. Pois pasa un momentito que vou hablar con usted. Colleu a súa silla e acercou na miña para dicirme
qué pena que tenga a su hijo con esta enfermedad. Lo siento muchísimo, pero usted no se preocupe que nosotros la vamos a ayudar. Javi no va a estar sin ayuda y usted tampoco. Claro, naquel momento que desconocemos completamente o que é unha enfermedade mental, pois unha enfermedade mental a xente xa pensa que é unha persona que está, pois, bueno, que lle botan todo encima, canta porquería e todo encima. E non é así, é mentira. Eu non me vou asustar se eu non me vou avergonzar do meu fillo, porque moitas persoas avergonzan de ter un familiar enfermo con esta enfermedade. E non é certo, non se pode. E non só de palabra. Mari Carmen transformou esa forza que están vendo nalgo case máxico. Xunto ao doutor Pedreira, naceu a Asociación Alba. Formamos unha reunión, chamaba a outros pais, pero me dixo que teña que ser a presidenta. Digo eu, como? Pero si, como voy a ser yo la presidenta si no entiendo de nada? De estas cosas ya no. Dice, no, usted entiende más que yo, en el sentido de la práctica diaria, porque usted en la práctica diaria me gana, me supera, no en la teoría, para eso yo hice una carrera, pero en la práctica diaria usted ve al enfermo 24 horas del día y está con él y sabe cómo está el enfermo. Yo lo puedo ver y estoy con él media hora o 15 minutos o lo que haga falta, o una hora, pero no es lo mismo que estar 24 horas del día con el enfermo. Hai saída, pero para sair hai que entrar. E para entrar hai que deixar atrás vergoñas, medos e vaguas. Pois eu teño chorado moitísimas lágrimas, moitas, pero na miña casa eu sola. E nunca diante das miñas fillas porque non quería que sufriran. Porque se estaban sufrindo, porque a miña filla maior, bueno, a Bea, me axudou moito. A miña filla me axudou moito a maior. Nese momento, ela, pois, se Javi iba a algún sitio, ela iba con Javi. Si o que fose, ela estaba pendiente. Comezan as historias con homes encumados, rematan sempre todas con mulleres que os salvaron da morte do intelecto, de insectos que os picaron, de turbias lendas vellas que non queren nen lembrar. Aguantará aí o sol? Non che dixen que a mí xa nada, nin o sol, nin o frío, xa estou curtida. Por qué? De traballar. Imonos situando, construindo barricadas no país dos salados. Eu chamo-me Laura, vivo no Casal e teño 92 anos. E traballei toda a miña vida. Voulle cambiar os apelidos a Laura. O primeiro será Medo e o segundo Valente. É unha boa combinación para unha muller a que coñecín como María Teresa. Mira, a min por María Teresa non me conoce nadie. E eu naquel tempo non sei que tiñan na cabeza para facer semejante barbaridade. O sea que no xulgado son María Teresa. E despois, cando me bautizaron, fixeronme Laura. E Laura quedou? E Laura quedou. E Laura sigue e Laura seguirá. E Laura seguirá no libro de aventuras que é cada vida, nas páxinas que desde cativa non lía, devoraba. Gustaronme moito os libros sempre. A maestra puñíanos así ao lado da mesa, ela sentada, por supuesto. Así ao lado da mesa. Dixe, venga, prohibiron-nos falar o gallego na escuela, cando
cando a guerra. Venga, que os voy a tomar la lección. E puñíanos según sabíamos, era a primeira, a segunda, a terceira, a cuarta, a quinta. A que menos sabía era a última da fila de arredor da mesa. E o número primeiro nunca mo virlou nadie. Paramos un segundo. O seguinte capítulo, xa lles aviso, está cheo de vida real. Ano 1936. Sen que ninguén o convide, aparece un dos acompañantes vitais desta muller. Empezamos xa co medo xa, de que podía pasar calquer cousa aquí. Algo pasou. A meu pai dormiu fora da casa moitas noites, porque daquela sacaban os homes fora da casa. Fora da casa, pá. Cal foi o día que pasou máis medo, de pequena? Ai, foi cando chegaron aqueles dous a pedirlle a miña nai dous vasos, se lle vendía dous vasos de leite. Non sendo a miña nai que andaba xa a darlle de comer ás vacas para lle sacar o leite. E chamou por min: Laura, baixe a dous vasos e máis o colador. Eu cando vin aqueles homens, ainda temblo hoxe, vin aqueles dous homens con aqueles capotes. Despois, dali a moitos anos, supen que lle chamaban fusiles. Eu daquela víalle aquelas armas que codas que lle salían así, pola cabeza para arriba. E a miña nai abriulle a cancela e dixelle: é meu pai na casa, porque meu pai marchaba á noite e viña antes de romper o día, para que non o viran, claro. E dixolle: pase para dentro, esperen que lle vou sacar, que ainda non lle saquei. Foi miña nai, sacou un pão co leite, eu baixei cos vasos e o colador, nós sempre colamos o leite. E tomaron así, aquel leite quente, e queríanlle pagar. Eu, en vez de temblar co frío, temblaba co medo. Foi o día, creo, que máis medo pasei da miña vida. Bueno, non lle cobrou, que lle iba a cobrar. O que queríamos era que marchara. Agora entenden o do apelido Medo. Sigamos lendo no libro de Laura, pero buscamos un capítulo feliz, algo de festas, algo de amores. Ai, a veces íbamos con zapatillas. No verán, con as zapatillas. Bueno, nós na nosa casa, como o meu pai estuvera en Norteamérica, ainda tiñamos, por San Juan estrenábamos uns vestidos un pouquiño, e despois, pola semana, máis ruins. Entón, pois, eu xa nos conocemos de sempre, así. Bailábamos moito. Eu fui moi bailadora, eu tamén. E despois éramos moi conocidos, moi amigos. Un segundiño que toca pasar páxina. Gris. Foi para a cárcel. Prenderme. Bueno, fui coa hermana a visitalo a Vigo 2 veces. Por que o prenderon? Prenderono porque culpáronos, foron moitos, culpáronos do Socorro Rojo, a máis de propaganda subversiva.
xa. Mira a propaganda subversiva o medo que tiñan, que non creo que se atreveran esas persoas que estaban xa fichadas, que foran a botar propaganda subversiva. Habían de botar outros, mellor pagaron a eles. E bueno, despois da que veu da cárcel, sí. Entón, fixémonos novios. E casaron, e marcharon a Uruguai, e volveron aos poucos anos, e todo pintaba ben, pero esta muller non lle puxen os apelidos de Medo Valente porque sí. Foi pouco tempo. Foi moi ben, hasta que enfermou, claro. E despois pasou o peor. E quedou vostede con 2 nenos. Claro, 7 a máis 4 anos. Como crees que quedei? Quedei media trastornada da cabeza. Metenme na cama e xa non quería nin levantarme, nin comer, nin quería xa morrer ali tamén. Pero, claro, dixéronme que tiña 2 fillos. E aí si comezou a traballar no que... No de sempre. Traballar na terra e ir a mariscar xa sabía, pero despois aprendín a podar as viñas tamén. Dáballe o sulfato á viña, vendimaba. E despois xa os rapaces viñeron a ser máis grandes e xa me axudaban eles e xa facíamos nós todo. O viño. Ian vendelo por aí. A vendelo. Naqueles tempos levaban os taberneiros, nós aquí chamaban tabernas, agora son bares ou cafeterías, os bares. Levaban para os bares, porque a xente antes consumía, nos bares consumía viño, agora consumen veneno. Deixo madurar ben na viña. Se chove, que chova. Detrás da chuva de vir o sol, hasta que está ben maduro, no paño. Éramos esclavas de la tierra, porque os homes, uns estaban na América, outros andaban a navegar, outros eran mariñeiros, e na terra traballábamos as mulleres. Con Lita fixemos algo diferente. Estábamos falando sós, ela e eu, pero decidimos facer algo... Bueno, que viñese alguén, que aprendesen máis de preto. Lita, imos lembrar, por favor, de todo o que traballou vostede. Dígame. Pois traballei no campo. Fun ao xornal. Andei ao xornal. A ganar un peso para poder comer. Porque non había medios de vida e había que ganar. E despois, si... Ímolo repetir porque acaban de chegar os netos. Sí. Que eu creo que aínda non traballaron na súa vida. Ou se traballaron pouco. Para que o escoiten. Vai. Na Ribeira. Na Ribeira. Onde máis? No campo. No xornal. Traballei na... a moede. Tivemos un muiño e moía para fora. E despois, si, tiñamos un... Despois tivemos bois de puesto. Pois son moitísimos traballos para unha soa persoa.
Sí, sí. Son moitos traballos para unha sola persoa. Tens razón. Por que traballabas tanto? Traballaba tanto porque había que traballar. Había que ganalo. Había que ganalo para poder traballar. E ti de maior que queres ser? Traballar en unha peluquería e facer bocadillos. Traballar nunha peluquería e facer bocadillos. Eu traballar nunha granxa. Eu aínda non o teño pensado. Azafata. Eu ainda tampouco. Vostede puido escoller o que quiso ser? Non, non poden escoller porque non me dou presupuesto para escoller. A vida foi máis dura por ser muller? Claro que foi dura. Claro que foi dura. É moi dura. Pero que diferencia había da vida dos homes e das mulleres? Que era o que máis rabia che daba a ti, que ti non podías facer, e que os homes sí? Bueno, eu... O lo que hacían ellas que los hombres no hacían. Por ejemplo, la comida, la cena, ocuparse de casa y así. Pero ti que las tareas pensabas, jova, eu por ser muller non podo facer iso. Que era o que máis rabia che daba? Non me daba rabia ninguna porque non pensaba nada, nada máis que pensaba en traballar, era máis. E pensaste por algún momento ser home, se naceches, o sea, se naceras home? Que Home, pasaría? claro que pensei, pero como non nacín, tuve que amarrarme ao que había. Entendeche? Sí, entendí. Vale? Vale. Calquera di que non, pero non vai a ser. Por se acaso que alguén diga que non vale. Máis clariño. Era unha esclava. Iba á playa, cando se ir á playa, tiña 5 anos. E íbamos buscar os beberechos para botar as galiñas, porque non había maíz, como facía falta facer o pan. E logo, pois, iba á playa a buscar os beberechos, e viñamos cargados de beberechos para a casa. Porque agora van co rastillo, e nós antes íbamos co lojón, co sacho. Co rastillo é máis levián. E o lojón hai que acabar a virar, e o sacho ou o rastillo rastullan e xuntan o marisco co rastillo e pois colleno. Entendes? Non había un descanso, nin había un momento para... No, o descanso é cando acabamos. Cando acabamos de comer por viña para arriba non botaba fora, pois ala, para a casa. E se chovía? A vendela, e se chovía e levábamos unhas capuchas de palla por riba da cabeza para ir tapados. Había días de vento, moito vento e neve. Cando caía a neve, antiguamente caía moita neve. Entón, pois, con esa neve, pois nós tapábamos con aquelas capas que tiñamos de palla e descalzas. Que antes non había botas. Había que andar descalzas na playa. E cos mesmos pés da ribeira da Beiga a seguir vivindo. Porque sí, Lita traballaba, vivía. Eran expertas en facelo. Íbamos ás festas, porque aos bailes xa non nos deixaban entrar. Antiguamente non nos deixaban entrar nos bailes, porque era prohibido para menores. E logo, pois, íbamos ás festas e íbamos a bailar ás festas. Podían traballar no campo na ribeira, pero non podían despois divertirse. Non podíamos divertirnos, que non nos deixaban entrar. Para algo eran pequenos, pero para outras cousas non. Non. Que prende chama cendo o meu motor. Cando se casou? Caseime aos 25 anos. Eu tuve un fillo de solteira. Xa te contei. Un fillo solteira. E aos 4 anos de ter un fillo, caseime con outro home. E entón, pois, ele nunha festa, namorámonos, e ao final de miña nai viña conmigo á festa, porque non me deixaba ir sola. E o fillo, cando eu me casei, o fillo tiña 4 anos. E ben. Ser nai solteira daquela tivo que ser... Duro. Era moi duro.
pasan los años sin conseguir en tu pecho el daño que tú me has hecho y sin embargo quiero vivir. El mundo es una mentira que nos obliga a fingir, por eso aquel que más llora, por engañarlo sigo el reír. No sé por qué será que tengo celos del amor por donde va. Para aprender hay que vivir. Sé que muy pronto volverás de nuevo a mí. Tendrás y amores que digan que te quieren, mas como yo te quiero no te querrán. Laura, esta canción que está cantando agora mesmo, cando era pequena, Lola xa cantaba tamén na cociña? Mira unha cousa, eu tiña 12 anos, meu pai era músico, e funlle levar ao cruzar, que era a calle de Oliva, onde foi bem Marelí das novias, o cordeón. Eu cantaba ali, o machín cantaba, pero eu tamén xa traía a copia na cabeza. Que lle gusta máis, cantar ou cociñar? Me gustame todo. Hasta traballar, separado non pode estar. Non, parada Laura non pode estar. Pero axúdame, xa non parabas desde aquela taberna? A de Carallán. Sei onde vivimos, nós, ali abaixo, no Santa Playa. Ela, que pasas ti? Que recorda dela? Todo. A primeira televisión que hai en Campelo estaba ali na de Carallán. Compramos unha Silvania desas primeiras que viñeron para Campelo, rapacinhos así mirando a película. Ai, unha digo. E eu, tranquila, vendendo viño, facendo empanadas, non facía daquelas ainda poucas, non había forno. Cocíamos pan de maíz, sí, pan de maíz facíamos. Iba a vendelo peixe, iba a comprar e vendelo. Iba á Ribeira, a escola non tiña, que me mataba a profesora apuntada. Non era mala, non me entraba a escola a min. Sabe mellor traballar, gobernarme así naquelas cousas que ela iba a votar, eu tamén quería facer, pero non sabía. A escola non era da hora, a escola era para ricos. E era máis, 4 números, 1, 2, 3, 4, así. Ai, xa sabe chegar hasta 10. Mira, eu aprendi máis a escribir e a ler, foi coa televisión. Miraba como sabía como eran os números, como eran as letras, ibas apuntando, e fui aprendendo. Pero a cabeza de aquí, isto é un remolino, que si Manolo, canto a tanto, que eu isto, tanto. Eu xa dixen que eu, se non coller lápiz nin papel. Teño a cabeza ben. A cabeza, o xenio e o sorriso. E que aínda se lle pon cando comeza a recordar. A bailar, a romper a alma. Ai, bailar que non o falas de mí. Non é un baile de agora. Agora é unha cousa, agora é unha cousa, e antes era outra. Non é... Non me importaba ir ao baile, nin aquela eu iba cando me deixaban ir. Porque había que levar 2 pesetas, non sabes, se vías por ali. Pois que é o punto de hora. Coa carteira chea e vida. Con iso que a Manola anterior ao servicio, pero cando veu o servicio, tiña a miña filha xa tiña 4 anos. Xa traballábamos antes. Que pensas ti? Cando marchou para Venezuela, casámonos o 23 de xaneiro e marchou para Venezuela o 14, o 13 de febreiro. Para Puerto Cabello. A facer un cuenta lá. Vostede foi, Laura foi nai solteira. Éramos 2 rapaces, se facíamos os deberes. Mi que importa que falar, que eu era filha de pobre, ele era filha... Era filho de rico e eu era de pobre. Se fóramos todos ricos, éramos todos ricos. Antes había 2 ou 3 clases de xente. Non sei, as de Campelo éramos daquela maneira, todas, porque íbamos á Ribeira. Non sabes? Íbamos, antes de bañarnos con bañador, levábamos a chaqueta ou unha saia bella e a nadar. E si era o que éramos antes. A auga, a ría, o mar, trouxolle a esta muller o sustento. Chegaba o peixe e comezaba a transformación en pesetas. Sí,
E despois íbamos por Campo Lonco a vendelo polos militares. Eu que sei, sempre fui chocoladeira, é preciosa, sempre lle daba de todo. Subía aos timbres, mira, señoritiña, le limpo un pescadiño, anda, me lo pode comprar. Anda, pois tráeme, quanto é? Antes non era euros, era un peso, unha peseta, non? E xuntábalas. E miña nai sempre se puña ali nunha esquina tamén coas da no chan a vender. Tal eu viña, para abrir, limpábase. Pois había unha casa ali, que a señora chamanlle señora Josefina, xa morreu o pobre. Depois ten un fillín da José e non morreu. E tiñan ali un bar nunha taberna, eles eran doenses. E por filteamos ali unhas pouquinhas xogos ali, e máis un cacho de pan que xa non la vela daquele de bola de cortar ao peito. Eu tamén lle limpaba as dela, e tiña así, tiñamos quentes. E depois estábamos contando eu marminerai, contando os cartos cortando os cartos e sin a ser de ali. Pasou unha señora moi ben vestidinha, mas un chiquillo pola man, e dime, toma, leva ela aos señores. E deu a mamá os cartos, co que estaba a pedir, non sabes? E me digo, dixi, non, fillinho, non, porque douro con corazón, non? Nós fixemos unha casa onde estábamos nós que temos a libar, no 45, unha casa de 2 pisos de bloques. Os bloques fixémoslo no campo da seca. Axuntábamos a grava, axuntábamos a aria, axuntábamos o ajo e facíamos as elías. Depois traíamos a jamela nosa, na aida, a praia de Campelo, da praia de Campelo, a aria da Porta. Pero non imos falar de bloques, nin de construcción. Imos coller mellor as tixolas, as potas. Imos falar de cociña, de bodas. Pero antes eran distintas comidas de hoxe das bodas, Non compares o de hoxe a de onte. Hoxe son aperitivos, 4 cigalitas, correr, e e un pescado, unha carne, unha base. Pero antes, a 11, a 12, a 10, a 9, mariscos, todos os mariscos que viñan na época, todos había que metrallar bodas. O mellor que pude haber no mundo. Viñan de aí de riba da montaña, a facer bodas, pero bodas, de mexicanos, mexicanos. Antes non había Villalón, nin Jorobe, que fixera bodas, Nadie por aí. Só facía solla, que tiña un local bo, era un local, pero por aí 150 personas máis non metía. Nós traballamos en bodas, traballamos no que quixamos. Non traballamos, hasta nos daba pena mandar a xente de volta. Unha cousa máis, xa que estamos vendo ahora que non lles está entrando fame. Este é choco, non se tinta. Prenden que ten o gorro, vou botar agora. O gorro che estres, e só hai que facer isto. Para manchar os dedos, sabes? Mancha moito os dedos. Eu manchar os dedos non quero moito estas cousas. Só van comprar isto. Cal é o plato que máis te gusta facer? Eu gustame facer todos. Como aprendo a facer un, xa fago unha, mañá fago outra, pasado outro. E non gustame facer todo, a comida gustame facela toda. E corto, vai o peixe, Se cortar peixes, vai limpar o que non... Isto vai entrar dedos. Non é mojo. Nos tempos de moito traballo, cantas horas pasaban na cociña? Pasábamos a empezar a acabar. Pasabas e acababas. Iñas a mañá xa cedo, porque antes non había estas cociñas, non había a lareira e así. E cando empezou a vir unha cociña de butano, xa máis de contar que miraba que tipo ten. A gente iba a botar o pimento, Alá. Olla a rúa de atrás. Para min, a miña avoa é un exemplo de constancia, dedicación e esforzo. Leva toda a súa vida traballando e aínda hoxe, aos 92 anos, parece que os anos non pasan por ela. É unha muller e foi sempre unha muller moi forte.
A veces vou con ela ao súper, cuido de José cuando ella no está. Para mí es como si fuera mi abuela siguiendo. Eu recordo que pasaba as tardes do verán debullando os garbanzos para logo comernos. E a verdade é que iso pareceme un exemplo de muller traballadora clarísimo. Sempre me sorprendeu a maneira que ten de restarlle importancia e idade e de traballar día a día. Siempre fue una persona muy trabajadora, mucho, trabajó mucho en su vida. Y cuidaba de los nietos siempre, preocupada dónde están, todo el rato mirando por los animales. No tenía que hacer siempre la comida, la cena. Sí, cuando íbamos a apañar las patatas. No paraba quieta, sí, siempre fue muy trabajador. Mi abuela es la mejor del mundo, me cuida mucho, me hace arroz con tomate, mi comida favorita. Me lleva a todos los lados, me compra muchas cosas y huevos Kinders, un beso. Ás veces axuda a facer a comida, recoller roupa, fai unha merenda, dalle comer aos animais. A quero moito.